queríamos, en colaboración, por suposto, co centro e co concello, traer este proxecto aquí, porque creo que Galicia necesita vocacións científicas femeninas e masculinas. Pensamos que este proxecto podía ser interesante e que o alumnado coñeza de primeira mão. Hai que predicar co exemplo a mulleres relevantes, a mulleres científicas, a mulleres que poden contar un pouco a súa historia, a súa experiencia e que, sobre todo, son exemplo. A Secretaría Xeral de Igualdade vén de poñer en marcha un programa pioneiro en prol da educación en igualdade. O proxecto Nin máis nin menos iguais está dirixido a rapazas e rapaces da ESO que puideron coñecer de preto a 8 mulleres senlleiras e relevantes en distintos sectores laborais, como é o da ciencia. O programa percorreu 10 vilas galegas, chegando a máis de 1.500 adolescentes que lograron, a través desta iniciativa, afondar na problemática que existe en torno á baixa presenza de mulleres en diferentes estudos, como poden ser as matemáticas, as ciencias, as enxeñerías e as tecnoloxías. A verdade, celebro ademais que se organice algo destas características en este entorno. Quizás ainda non sodes o suficientemente conscientes, porque está claro que a teoría, eu creo que a día de hoxe, mozos e mozas, a coñecedes todos, pero bueno, está por diante encontrarse coa realidade, que é un pouco quizás unha dose de teoría que entra a veces con certa dureza, non? Estas gravados de aquí que veñen sendo os primeiros escritos que hai no mundo de ciencias. E resulta que o primeiro referente de algo asinado na ciencia no mundo é por unha princesa sumeria. É dicir, o primeiro documento científico ten nome de muller, Eduana. Y también para incidir en lo que ya se dijo en los vídeos, que tanto hombres como mujeres, como estáis aquí, que no os dejéis influenciar por lo que oís en los medios de comunicación, de que la mujer no puede hacer tal cosa, que esta carrera es más típica de hombres, que si, por ejemplo, dedicaros a la educación infantil es más propio de mujeres. No, todos tenéis las mismas capacidades. No os dejéis influenciar por vuestros compañeros, por las personas mayores. Si queréis ser astronautas, pues ser astronautas, aunque seáis mujeres. Que la astronomía actual, de la actualidad, no se puede concebir sin la gran cantidad de aportaciones científicas que muchas mujeres a lo largo de la historia han realizado, dedicando sus noches y sus días al estudio de esta ciencia. Y yo, humildemente, me siento muy orgullosa de poder pertenecer a este colectivo. Lo normal era casarse e ter fillos, o que eu fixen. Pero chegou un momento que meus fillos, que eran moi bons estudiantes, ademais, estaban xa terminando os seus estudos. Entonces eu pensei, por que non estudo eu agora? E aos 40 anos comecei a estudiar arquitectura. Na miña empresa somos o 60% mulleres, hai mulleres e homes, hai mulleres nos postos de responsabilidade, a directora financiera é unha muller, a directora comercial é unha muller. Non temos problemas porque somos conscientes de que a empresa ten que ser viable e convivir coas maternidades e as paternidades, senón non sería posible, non seríamos viables como sociedade se unha empresa non funciona porque os seus traballadores non poden ter fillos e non poden tomarse os seus, digamos, permisos correspondentes. Bueno, como decía, eu veño da Escola de Enxeñería de Telecomunicación, que, como se decía, temos aí unha brecha de xénero clarísima, menos do que se decía no vídeo. Hai menos dun 20% de rapazas en primeiro, entón, se xa non chegan, pois claramente non se van a titular. Titulanse nas porcentaxes estatísticamente que se decían ao principio, incluso millor que os nenos, pero xa non chegan. Entré a hablar con él para ver si podía optar a esa plaza y eso que era muy demócrata, bueno, sigue siendo, que vive. Me dijo que no, que me fuera a cuidar a mi hija, que tenía una niña de 3 meses y que lo que tenía que hacer era cuidar a mi hija. Eso fue el 30 de abril. ¿Veis? No se me olvida la fecha. Ese día lloré lo que no está escrito, pero el 1 de mayo, para celebrar la fiesta del trabajador, agarré los libros de biológicas y me presenté a las oposiciones de enseñanza media. Y las aprobé, claro, porque no las iba a aprobar.
Unha experiencia única para todas estas rapazas e rapaces que de seguro lles permitiu adquirir sensibilidade ante as desigualdades e propiciar un ambiente adecuado para transmitir coñecementos, valores, costumes e modos de actuar de cara ao seu futuro. Non esquezades de que non hai límites para ningunha de vós, que podedes escoller a carreira ou a profesión que vos parezca millor, que vos ilusione máis, porque seguro, Patrocino estará de acordo, que o máis bonito, o máis importante na vida é o esforzo, a dedicación, pero sobre todo que esa dedicación, ese traballo, ese esforzo que dedicamos día a día sea a algo que nos gusta, que nos ilusione, que nos desperte as necesidade de investigar, de coñecer, sexan as ciencias, humanidades, as letras, o que sexa. Non tides límites. Todos e todas as que estades aquí non tedes ningún tipo de límite. Así que, por favor, non vos lo pollades vos.